As expresións que aprenderemos hoxe en lingua de signos van ser lume, bombeiro e policía. A palabra lume faríamola imitando as lapas dunha fogueira. Para isto, moveremos as mans de arriba a baixo alternativamente mentre axitamos os dedos. Se o que queremos dicir é bombeiro, faremos como se estivésemos cunha mangueira apagando o lume. E se é policía, farémolo como sinalando unha placa no peito.